Bo día, imos ver como entrar na aula virtual do noso centro. Para iso o que tens que facer é ir ao buscador que teñades instalado no voso ordenador e a continuación tecleades o nome do noso cole. Posiblemente a primeira entrada xa sexa nosa, clicamos sobre ela e como vedes aquí está a web. Á dereita, aula virtual. Se nos abre os cursos que é posible en función do que esteamos matriculados e imos aquí á dereita acceder. Sabedes que temos que introducir o noso nome de usuario, que no voso caso é o voso nome, punto, e os vosos apelidos, todo con minúscula. Imos meter os datos dun alumno ficticio para que vexades o mesmo que vos sairía a vos. Así que imos alá. Aquí na marxe no lateral esquerdo temos os distintos cursos nos que estades matriculados e matriculadas. Proxectos de cuarto, English, Educación Física, Arts, Música e os 4 contextos que vos poderían sair, vale? Contexto social, científico, matemático e lingüístico. O que imos ver agora é o que poderíades facer, por exemplo, na titoría de cuarto. Vale, vamos a pechar aquí para ter menos info. Como vedes, o primeiro que temos aquí o foro de novas, isto é pois como un chat no que podemos escribir comentarios xerais para toda a clase. Despois temos a asignatura de lingua. Temos que diferenciar as diferentes iconas. Esta, por exemplo, significa que aquí hai pois un recurso de internet, neste caso pois unha web que nos leva a recursos sobre lingua galega. En todas as materias hai unha parte de recursos e outra de actividades. Vale, como vemos aquí temos unha foto, un programa de radio, vamos ver que diferentes tipos de contidos podemos ver. Estos son documentos de texto, vale? E como vedes, hai determinadas partes que están máis botadas á dereita. Iso quere dicir que na clase xa o vimos, vale? E o que está aquí á esquerda quere dicir que se pode facer, vale? Que aínda está pendente de facerse. E esta é a icona das tarefas. Cando vai haber unha tarefa para o alumno, se vai presentar con esta icona, vale? Entonces, pois aquí temos unha. Despois veremos como facelas e subilas. Despois temos a clase de matemáticas. Igualmente vedes recursos e actividades. Vos recomendo sobre todo este cartafol de nuestros vídeos porque aquí veredes que iremos subindo vídeos que facemos na clase. Xa sabedes que na clase pois, empregamos unha serie de métodos relacionados coas regletas que a veces vos resulta un pouco complicado ás familias pois, apoiar. Aquí veredes vídeos para poder apoiarnos desde casa, para ver como imos facendo. Seguimos. Vedes? Recursos de internet, documentos, tarefas. A medida que ides manexando xa vos vades familiarizando. E despois está a clase de lengua, coa mesma estructura, vale? Recursos e actividades. Lembrade, o que está á esquina da dereita está feito, o que está máis á esquerda está por facerse na clase. Bueno, pois aquí vedes un pouquiño como entrar na aula virtual e que tipo de tarefas habería, por exemplo, na titoría. Vamos para atrás. E o mesmo acontecería coas diferentes materias, vale? Por exemplo, vamos a inglés. Como vedes, igual, pois a teacher ten aquí os seus temas con recursos para que poidades reforzar os contidos traballados na clase. Vamos para atrás. E o mesmo acontecería, de acordo, co resto das materias.